as iniciativas públicas que queren chegar a un encontro, a un punto de encontro é moi difícil, están coñecendo como se traballa nun orzamento municipal, nun país serio, pois seguramente en Francia, eu estudei en Francia, tive a sorte, son cidadanos, certamente, coñecen, forman parte dun proceso público. Aquí, ás veces, non sabemos de que temos que facer para poner unha reclamación. Parece que é bastante importante que reciban esa formación, porque eso tamén nos fixemos, por eso tardamos tanto, decir, formación nas normas básicas, formación no proceso, formación nos funcionarios e funcionarias públicas, que ás veces son moi reacios para cambiar o mecanismo, e, en definitiva, facernos copartícipes desta historia. Na experiencia de Ferrol, como sabedes, no mandato do Bloque PSOE, cando o alcalde era Xene Bello, Ferrol sempre fomos diferentes, sempre tivemos consellería de participación dende a transición, e foi curiosamente o Bloque Nacionalista Galego que, por primeira vez na historia da democracia do noso país, en canto chegou ao poder, fixo desaparecer a consellería de participación. Fixaremos o medo que lles dá esta consellería aos políticos e ás políticas, e, como vos decía, o Partido Socialista, obviamente, era un dos acordos, dos puntos grosos do acordo de goberno, pois non podía dar marcha atrás, pero é tan importante o movimento que, xa vos digo, ata cando estábamos fora do goberno municipal, o propio movimento veciñal arrollou ao Partido Socialista, encheron o pleno de veciños e veciñas e se viron obrigados ao final a conceder a petición que pedía Esquerda Unida, creo que con bastante legitimidade, que eran 2 millóns de euros para ser decididos cos veciños e coas veciñas. Por lo tanto, ese é o sinal de cambio, de empoderamento da ciudadanía crítica e consciente. Desde logo, creo que nesas temos que seguir, que eu saiba neste país somente Ferrol está neste proceso e además chegando ao proceso final, que son os orzamentos participativos, e despois varias experiencias importantes, é dicir, ser capaces de poñer nunha mesa, eu que da Consellería de Cultura, a cultura, como sabedes, afortunadamente é moi plural, de xentes variables da dereita ata xentes múltiples da esquerda, ata independentistas, ata que sexa, ademais, afortunadamente que é así, e ser capaces de sentar nun espacio como este a moitísimas asociacións e ser capaces de chegar a acordos e que eles prioricen con fixados persoas que en Ferrol son, sabedes que non temos moito término medio, pois españolistas, son radicais do ámbito dos militares, probablemente da falanxe ou cosas semellantes, con unha persoa de noso pé. Esta era a realidade coa que eu me vin inmersa, e foron capaces de traballar colectivamente con proxectos, de aprender a facer un proxecto cultural que nunca tiveran esa oportunidade, de avaliar que proxectos e por que razóns, e poñer en común cales iban a ser as variables que íbamos a ter en conta para puntuar dunha maneira e outra, e, por suposto, despois repartir os recursos públicos que poñamos en riba da mesa para eses proxectos. Eu creo que, sinceramente, non é facer a revolución, pero é algo maravilloso, eu digo sinceramente. E creo que despois tamén temos que, non me vou a estender, centralizar en dúas líneas de actuación. Por unha parte, cambiar o modelo económico-social, pular polas novas iniciativas de creación de emprego no ámbito local, polo desenvolvemento das cooperativas. No escaso tempo tamén estivemos no goberno municipal, nos creamos 3 cooperativas de ámbitos diferentes, no ámbito do bando do benestar social, no ámbito da cultura, tamén vencellados a agricultura ecolóxica e demais. É tamén unha porta moi importante para facer que os servicios sexan de calidade e públicos, e para iso temos tamén unhas ferramentas magníficas que ás veces parece que poñen en cuestión o sistema, e o digo humildemente, pero que teñen certa importancia. É dicir, estou a falar da creación de empresas públicas municipais. Nos creamos tamén nos 15 meses a empresa municipal de turismo, e creamos tamén a empresa municipal de vivenda e solo, coa que está cayendo. Digo porque isto merece unha reflexión aparte, e sabedes que nos somos defensores de empresas municipais de transportes a moitas outras cousas, pero, por exemplo, unha tan importante que creo, me atrevo a decir, que é a lacra social do municipalismo, como justamente non tivemos tempo de facelo, pero crear a empresa municipal de servicios. Son todas esas obras que están o vosso alcalde e o vosso teniente alcalde nestes
co Planea agora mesmo levantando toda a cidade de Vigo, igual que o resto das cidades, esas pequenas empresas ou grandes empresas que se dedican ao rebacheo, bacheo, non sei que máis, que se levan unha pasta enorme que encarecen os servicios que ademais o prestan de mala calidade, pois nos somos defensores que así o levamos adiante da creación de empresas públicas con personal público, con o personal que precisemos, por suposto, con o control público máximo e sen rentabilidade, que é unha das grandes cuestións que ten o servicio público, como falábamos antes, a diferencia das empresas, destas empresas privadas, é que o servicio público non ten que ser rentable. Esa é a grande ventaxa que ten o servicio, o feito de que sexa público, non ten que ter beneficios. A empresa que executa esa rúa Morzai, que non sei que demon estaba facendo, obviamente ten que ter sus beneficios, é legítimo e nos parece moi ben, pero obviamente nos entendemos que o prioritario é a calidade de vida, é dicir, isto que os cidadáns e as cidadas, por suposto, paseen tranquilamente por as súas rúas e ademais teñan certa decencia e calidade nas súas vidas. E, por suposto, dúas cuestións e remato para que digades vos o que queirades. O cambio do modelo, que é todo desde a óptica do feminismo, nos damos unha acción pública de goberno no tempo que estivemos, pero así o defendemos tamén, dende a posición transversal para visualizar en todas as áreas de goberno ao 50% da poboación que somos as mulleres, que tiñamos programas específicos, non solamente na Consellería de Muller, senón na Consellería de Cultura, na Consellería de Urbanismo, en todas as consellerías, programas específicos para ese colectivo social que somos o 50% da poboación, obviamente, para que falen de nos por algo máis que cando nos dan golpes ou cando morre unha muller, lamentablemente, por causa da violencia machista, é dicir, poñer un positivo. E, por suposto, ademais, creemos que, como somos unha organización de esquerdas, obviamente, a cultura é a ferramenta imprescindible tamén para cambiar o mundo. O capitalismo se pode empezar a cambiar tamén polos municipios galegos e, por suposto, polos que tenemos máis perto de nós. Por tanto, creemos que eses esforzos económicos, pero tamén eses esforzos básicos, primeiro, de recursos públicos, segundo, de cousas tan fundamentais como programas de alfabetización no noso país, é dicir, que calquera de vos, seguramente, nos barrios nos que vivides, e falo de alfabetización en todos os sentidos, é dicir, por unha banda, alfabetización tradicional, é dicir, persoas que apenas saben ler nem escribir, en Galicia, pero tamén nas novas tecnoloxías e demais. Pois todo iso hai que facelo e, obviamente, indo un pouco máis aló, é dicir, facer cousas tan maravillosas como que organicemos actos nas letras galegas, pero no traballo dos personaxes ou das personaxes que se ponen, que están, digamos, na palestra política deseada. É dicir, que realmente haxa un traballo, como se facía na transición, de participación activa dos homens e mulleres na construcción dos recursos culturais e que tamén os recursos culturais deixen de ser unha mercancía como lamentablemente están a ser en moitos dos nosos concellos, porque se vedes moitos dos programas municipais dos grandes partidos políticos está planteando a cultura como unha mercancía, é dicir, traer conceptos de non sei que, Nos o que creemos o máis importante é, primeiro, educar a cidadanía, un dereito que teñen, e ademais o decimos alto e claro, queremos que tanto o traballador de Bazán, na miña cidade, aquí de Citroën, onde sexa, como calquera traballador ou traballadora, calquera persona normal, debe e pode ter acceso aos recursos culturais. Isto quero decir, por exemplo, que certas, o digo así claramente, de certas músicas que están sendo puramente elitistas, falo da música clásica, por exemplo, e creo que calquera persoa desta sala ten dereito a poder disfrutar da música clásica, saber quen é Sostakovich e ademais ter certa educación cultural neste país, que non a temos, a diferencia, por certo, do que pasa en moitos países de Europa, é dicir, ser capaces de decir dúas cousas de quen foi Sostakovich ou quen foi Wagner ou quen foi non sei que. E, por poner un exemplo, non solamente na música clásica, que ás veces parece profundamente afastada da xente, digamos, da maioría da poboación social, e, estou a falar, por exemplo, do jazz, ou estou a falar do hip hop ou do rock and roll. É dicir, creo que temos que ter dereito a todo iso, igual que temos que ter dereito a cultivarnos nas partes teatrais, no cine ou no que seja. É dicir, que hai que facer un esforzo máis na parte activa da cultura, é dicir, que os cidadáns e as cidadás sexan os suxeitos activos da mesma,
e non tanto nesa parte pasiva da cultura